dar comezo a este pleno ordinario do Venres de Xaneiro. O primeiro punto do orden do día é a aprobación do borrador da acta anterior, pleno do 8 de novembro do 2024. A palabra a portavoz delegado. Eu, primeiro, a consideración previa a este pleno ordinario, porque o pleno ordinario tiene que ter sido o Venres pasado. Bueno, o ordinario é... Sí, entón, a miña pregunta é que, igual que noutras ocasións, se ten cambiado a línea ao pleno sin ningún problema para a nosa parte, pero teria sido un detalle que, se había esa intención de cambiar o pleno, que se avise aos membros, por menos na nosa casa. Falamos do día da comisión, o que pasa que despois, se o día da comisión... Claro, pero o día da comisión non estaban todas as forzas políticas. Si, non sei, o día da comisión se falou de cambiarlo, e non sabemos que sí, pero... Chamamos sempre. Sí, chamamos sempre, pero neste caso non se chamou. Entón, non hai ningún problema, pero, en todo caso, ter a diligencia de avisar deses cambios. Vale, despois, en relación coa acta, nada, reiteramos o mesmo de que reclamamos a videoacta. Neste caso, creo que se esmeraron un poquinho máis, moito máis, na redacción da acta, todo hai que decirlo, pero iso non vai a quitar que sigamos pedindo que se incorpore a videoacta en lugar de ter que acudir a esta acta reinterpretada sobre a realidade do plenario. Bueno, nesta acta, como ben dixo a compañera do BNG, efectivamente está moito mellor que as anteriores. Non é que este moito mellor que as anteriores, senón que é a mellor acta non só desta legislatura, sino tamén da pasada. Si é certo que se aprecia algo de opinión en canto aos debates e demais, é moi sutil e por esa... pero, e por tanto, non está perfecta, pero sí que é certo que é a máis correcta que lemos en todos estes anos. Por lo tanto, nos sí vamos a votar a favor, pero tamén solicitamos que se considere o de videoacta, porque sería moito máis sincero para a Secretaría e tamén para nós. O voto cale. O mesmo sempre, non participo neste punto. Como forma de protesta hasta que se instaure o sistema de videoacta. Vamos a favor. Queda conta da resolución da alcaldía número 156/2024 de 2 de decembro de 2024. ¿Se dan cuenta? Sí. No, está bien. O terceiro punto, ratificar a resolución da alcaldía número 114/2024 de 24 de setembro de 2024. La propuesta de la resolución. Sí, pasa a la resolución. Después pasamos... No, que debatir, no, me refiero a ratificar. Sí, para ratificar tenemos que votar, y para eso casi que debatirla, digo eu. El otro era aprobar la liquidación, claro. El otro punto era aprobar la liquidación. Sí. El segundo da cuenta da resolución da alcaldía, que sí está, da cuenta. Sí. Despois ratificar a resolución é esta. Ratificar aí a resolución. A palabra a todo de Liga. Eu, antes de nada, gustaríame que desde a alcaldía se nos dera explicacións a respecto deste punto, é dicir, máis alá do que está aí, que efectivamente dan conta de que hai unha serie de modificacións e adentas que se fixo no convenio, primeiramente fora para ampliar o plazo de execución, logo fora pola ampliación, creo recordar, de custos que supoñía un incremento no orzamento, agora amplíase outra vez. A mí, sinceramente, despois de non me queda moi claro que había diferencia con os puntos anteriores, entiendo que hai un incremento, que non sei se hai un incremento na parte que paga o Concello ou na parte que ten que ser subvencionada por encargo aos fondos europeos. Entón, gustaría que se nos dera esa información para poder
ter todos os elementos antes de poder votalo. Insistimos en que nos parece, sempre dixemos, unha obra moi necesaria. Ahora, neste caso, se plantexan 4 mensualidades, 4 prazos para o pagamento da parte do Concello. Non sei se esta cantidade se incrementou respecto do que estaba previsto inicialmente ou non, non se nos aporta cal é a cantidade anterior, así que podríamos ir a buscar. Bueno, normal sería que se nos explicaran estas cousas antes de podernos ter que posicionarnos ao respecto. Non sei se nos pode dar esa información. A información ten aquí. Non, esa que acaba de preguntar non está. Claro. Cal é a diferencia desto que nos presentan aquí respecto do que estaba suscrito anteriormente? En que supón o cambio? Para que é este cambio? O cambio porque había unha diferencia cando empezamos no proceso e logo se incrementou, pasou un ano e despois hubo que facer unha adenda nova, se fixou a adenda nova e nesto pagamos a diferencia, e nada máis. Vale, entón a diferencia que se incrementa é por completo a cargo do Concello ou se reparte tamén? Non, unha parte do Concello máis da Xunta, lógicamente, nós estamos pagando... A cargo dos fondos europeos, non da... Sí, pero é igual, nós aquí a maioría se vamos a eso toda Europa, casi, prácticamente, porque todo o dinero de... casi, vamos, en España pásanos igual, estamos a préstamos. Pero que quere que lle diga? Todo o dinero que vende prácticamente dos presupuestos españoles, casi todo vende presupuestos europeos de préstamos que nos dan. Pero non seguir préstamos non temos. Te digo de Europa que veñen de préstamos que nos dá o goberno, que nos minora as adendas que nos ten que dar a nós. Que quere que lle diga? É verdad, entonces participan ustedes. Que nos minoran o dinero que nos dan ao Concello en general. Ustedes participan en que nos den menos. Están todos contentos. Non sei de que me estaba a falar. Eu estou preguntando polo... Pero, claro, non, eu quero que o punto que estamos a debater para poder opinar ao respecto. Pode opinar que a obra está acabada e que temos que pagar esta nova. Eso que é. Pero eu estou preguntando cal é a diferencia a respecto do que tiña que pagar antes o Concello co que ten que pagar agora. É o mismo, temos que pagar desde que da outra vez se trouxe o premio, é o mismo que temos que pagar. Entón, a necesidade da adenda? Da adenda porque temos que facer para proceder ao pago se fai isto. Hai que facelo. Non creo. Se a cantidade é a mesma, non hai ningún cambio sustancial, insisto, cal é a necesidade ou por que se necesita técnicamente facer unha adenda? Porque temos que pagalo. Pero a adenda non é para pagalo, a adenda fai un reparto da cantidade. Eso xa estaba antes. Vale. Entón, en que altera este reparto a cantidade ou o reparto que estaba anteriormente? Ten que haber algún cambio sustancial para que se paga isto. Senón que non entendo. Pero que sinceramente, por eso pregunto. O cambio que había xo había antes. Entón, si é exactamente igual, para que se necesita a adenda? Porque necesita a adenda, porque necesita. Non, eso non é unha resposta, señor alcalde. Bueno, pois estou dicindo que é o que hai. Bueno, pois, se vostede non me pode dar unha información a respecto de por que é isto, eu vou ter que abster. Pero as tiñas. Porque non me está explicando por que se necesita unha nova adenda a un convenio xa que xa establecía un reparto de pagamentos. Pero se lle dixen antes que houbera o cambio, lógicamente fai que cambio? O cambio xa está establecido. Xa estaba establecido. Entón, se agora é o mesmo o reparto das cantidades, por que é necesaria a adenda? Porque, o convenio de colaboración modificada a cláusula quinta, réxime de financiamento, obrigas de carácter económico, nos seguintes términos, e quedan estes. Estes son o que hai. Vale, entón, insisto, en que se diferencia co que había antes? Estás dicindo que é igual. Xa lle digo que o cambio que había e hai que formalizar isto. Non queda máis remedio. Pois se formalizou nunha adenda e agora faise outra. Se usted non sabe responder, que preguntar ao secretario ou a intervención. Non, é isto, pero vamos a ver. Se o temos claro aquí. A ver, vamos a ver. O que ponga aí xa o sei. Pero vamos a ver, nos temos que pagar. Lógicamente, temos que pagar isto. E nos temos que pagar. Antes eran, creo que 200.000, e logo agora pagamos 189.000. Entón non é o mesmo. Hai un cambio. Pero foi o cambio que hubo anterior. Vale. Ya está. Entón, agora, hai entón unha minoración para a cargo do Concello. Claro, entonces nos temos esta diferencia, pero a diferencia era mínima, pero xa trouxemos antes. E hai que fazer isto. Hai que fazer unha adenda en estes términos, non é outra cousa, vale? Non ten problema ningún. A obra está feita, nos temos que pagar unha parte e iso te paga a outra. Pero eso xa o sei, pero vostede agora está dicindo que antes a cantidade que tiña que pagar o Concello era maior e agora vai pagar menos. Sí. Bueno, non estou moi de acordo con iso, pero bueno, creo que non é exactamente así como explicou, pero é verdad que non teño o convenio inicial, entón non podo, pois, comparar. Sí que se producen uns incrementos por diferentes causas,
e por eso se van incluindo. Primeira, por o plazo de execución, creo que se ampliou 3 meses, o segundo é por un contrato de servicio de apoio técnico, o terceiro por o servicio de actividades preventivas, o contrato tamén. Bueno, eso supón uns incrementos. Hai que facer, bueno, esta adenda para meterlo aquí, é o custo que inicialmente creo que eran, non sei onde ten, pero eran 800 e pico mil euros, ou é casi 1 millón de euros. E a cantidad do Concello son 180, bueno, aproximadamente 190.000 euros. Eu non sei se isto se aumentou ou se reduceu con respecto á cantidad que tíamos que aportar inicialmente, que era a parte non visible. Eu entendo que se aumentou, non pasa nada porque hai causas que se producen. A mí quédame aquí a dúbida desta parte que pon aquí, que no caso de que a Comisión Europea adoite decisións que impliquen correccións financieras ou de certificación de fondos europeos, consecuencia de causas imputables á actividade local, o Concello obrígase a asumir os ditos importes económicos. En caso de que se produzcan aumentos do coste por causas motivadas polo Concello, terían que asumir eses costes, pero entendo que as causas que hai aquí non é por eso, o cal seguiría nos porcentaxes iniciais. Eu tampouco lle vexo isto maior problema. O importante é que se fixera, cando se fan obras, pois ás veces ocorren deste tipo de accións que incrementan os costes, especialmente polos aumentos dos plazos de execución. Eu vou ir ao práctico. Está en funcionamento? Sí, está. Xa está en funcionamento, porque tiña que haber empezado, creo que era Sí, pero bueno, está en noviembre, coa ampliación do plazo. Vamos. Vale, ainda está en prueba. Sí. E quería che preguntar outra cosa, por un tema que vin aí dunha factura dunha servidumbre, logo que sí, un cambio, sí. Eso por qué? Porque a situación do ERAS non é a posición inicial, tuvose que modificar a... Non, onde estaba a bella. Entón había que pasar, digamos, a electricidade polas aceras, había que ter unha obra moito maior, indo por arriba, e a señora deixou pasar unha servidumbre pola finca dela, por onde tiña xa a edad bella. Vale, esa servidumbre, que entendo que é un coste, sí, podes ir pagos unha vez ou non sei se... Non, xa está. Vale, entón deixouse pola electricidade. Vale, pensei que se modificara a posición inicial, porque dixéramos, acordamos que faláramos hai tempo das cotas... Había que subir pola parte hacia as aceras, que romper todas as aceras, e baixar por outro lado, cando o tramo é moi pequeniño, son 100 metros, pola súa finca, de outra forma, e andaría medio quilómetro, máis ou menos, porque tuvo unha volta, e non tiene que hacer rotura, costaría moito máis. É precisamente acordo de sí, ao final son ficas agrícolas que aí non é organizada esa zona. No, pero bueno, sí, a súa propiedade, o seu huerto, a súa propiedade. E despois é un servicio público, unha tema pública. Vale, nós votamos a favor. Buena. Nos abstémonos, porque consideramos que a información que nos dan non é suficiente. Insistimos en que a obra nos parece ben e moi necesaria, pero gustaríanos que se dé a información completa á oposición, cando se teña que tomar unha acción. Vale, información de aquí. Non. Pois o punto número 4, que é a aprobación do plus adicional dun 2025 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2020. Propón o Pleno da Corporación que adopte o seguinte acordo: participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal por plus adicional 1/2025 da Deputación Provincial da Coruña, a chega provincial reasignada do plus adicional 68.020,43. En segundo lugar, comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña en toda a información impresa, informática ou audiovisual que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como no seu caso, na súa página web e ou redes sociais, facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. A ver, dúas consideracións. No que é adicional 7.000 euros, o que se consigna é que se vai utilizar a subvención destinada a servicios sociais na adquisición de mobiliario, unha impresora e unha fotocopiadora. Non dubidamos de que os servicios sociais necesiten deste material. Parecenos perfecto de que
teñen esa necesidade e que se lles adquira ou se lles dé ese material. Agora ben, non entendemos que esa adquisición teña que ser con cargo ao post social, cando esa axuda sería moito mellor que se destinase á adquisición de material que vai ser logo destinado ao uso de persoas usuarias, dependentes ou outro tipo de persoas, como por exemplo utilizar a partida que está pensada para a cesión de material, como son camas articuladas, cadelas de rodas e demais, que sería propiedade do Concello, pero que o Concello prestaría non creo que sexa que desbordemos en material, ou polo menos se coñece de casos que necesitan de máis material e as asistencias son limitadas, non? En todo caso, ese material, esa fotocopiadora, que ainda así parece un pouco excesivo os prezos, eu sinceramente recomendo que mirades leasings e rentings de fotocopiadoras que vos saliría moito mellor que non mercar unha nova, pero ainda así, consideramos que sería mellor dedicar a adquisición de material que logo vai ser utilizado nos domicilios, ben polo persoal de servicios sociais, para que usen en plan grúas ou demais, ou camas articuladas ou este tipo de cuestións. É a nosa suxerencia. Ainda así, lógicamente, non vamos a votar en contra nin absternos, porque nos parece que o resto da inversión é moi necesaria para o Concello. A respecto do resto da inversión, do que sería o post social ordinario non o adicional, aí facer outra consideración, que é a respecto da contratación desa segunda asistenta social. Digo asistenta porque neste caso é outra compañía, outra muller. Neste caso, aí justifícase que se ven contratando a través ou con cargo ou financiado con fondos do post adicional do ano 2021. Non sei que tipo de modalidade contractual ten esa persoa, se é unha contratación temporal que se renova anualmente ou unha contratación indefinida. En todo caso, se está a cargo dunha subvención, esa contratación temporal logo vai acabar necesariamente en unha estabilización, e a miña dúbida é, dado que se evidencia que hai unha necesidade estructural, porque desde o 2021 necesitamos contratar unha segunda asistente social, por que non se fai o necesario para a súa estabilización ou, para darlle unha seguridade laboral a esa persoa ou a outra persoa, porque o mellor se cadra é necesario abrir un concurso ou unha praza para que quen queira presentarse a esa praza poda facelo. Entón, non sei, por eso pregunto, non sei que tipo de modalidade contractual ten, en todo caso, parece moi ben e necesario que se siga mantendo ese posto de traballo, pero preocúpame que se faga con cargo a unha subvención e que se poda supoñer unha temporalidade indefinida que logo ao final vai ser necesario estabilizar sin pasar por unha necesaria ou desexable oposición ou concurso público para que quen queira e teña oportunidades e posibilidades que se presente a esa plaza. Entón, esa é unha pregunta barra valoración que, se me podedes contestar, pois a referir. Por lo demais. Vale, a ver, con respecto a isto da contratación e tal, creo que ten que ser para personal anterior ao 2017, non? Ese non entra nese caso. E na justificación aparece a contratación. Non é exactamente así. O anterior é todo, e a partir de aí, se botas máis de 3 anos con contratos continuados, tamén tens que entrar. Claro, pero ela non estuvo con contratos continuados. Fixo un parón e agora, cando saliu a plaza, presentouse máis xente, non? Eu non sei exactamente cantas eran as persoas que se presentaron. Pero que pregunto é que a modalidade contractual que ten actualmente. Porque vos ahora quitaxe de súa praza de traballador social, pero non é esa, é outra. Non, é esa. A que quitaxe de súa estabilización. Sí. Creo que se presentaron, non sei, 8 ou 9 personas, me parece. Pensei que era de Uxía, pensei que Uxía non estaba ainda como cifra. Non, Uxía entraría nestas que son anteriores ao 2017. Pero entón era que saiu a de Uxía. Pero Uxía é educadora familiar, non é traballadora social. Vale. Entendes? E con respecto, aí te dou a razón, porque a mí pareceme, o tema da impresora e da fotocopiadora, que os precios están polas, sabes? E eu penso que eles que miraron varias opcións, cal sería máis rentable. E neste caso son para persoas, favorecer a persoas rapaces, vulnerables, de educación familiar, que leva... Pois digo, non dubido da necesidade do material. O tema que ese non o vamos a utilizar somente eles, non é un
No, material non é só, por eso claro, te digo, vai servir non é para solo todo. para Entón, eles. sí que hai dotación orzamentaria no Sí. todo o Concello para facer cargo a material fungible, material de oficina e tamén incluirá, supoño, fotocopiadores e demais Claro, cousas. neste caso son Entón, utilizar a xente subvención vulnerable para iso é o que non teñen chirría, capaces, que non o teñen para impresoras nas cousas súas sociais. casas, sabes? E entonces, como son xente que leva a educadora familiar, pois para que se beneficien desa impresora. E no caso da fotocopiadora tamén hai unha persona, a psicóloga, sabes, que traballa con rapaces e tamén ela leva todo fotocopiado, sabes, para que eses rapaces que non teñen fotocopiadora na casa e que teñan acceso a eso, pero vamos, que o fan con idea de beneficiar a esta xente vulnerable, sabes? Pero que sí que che dou a razón con respecto aos precios, sabes? E sei que miraron como salía mellor, sabes? Pero que sí, pero sei que está bastante cascado ese mobiliario e que hai que cambiarlo. Pero con as sillas só, non? Con as sillas, con sillas. No, con as sillas, a impresora Sí, e a a fotocopiadora. E as sillas porque aquí o espacio, como vedes, é minúsculo e entonces para reunirse con familias, moitas veces nunha casa veñen 6 personas, entendes? E entonces decidimos que se acondicionara algo a sala de xuntas e aí que poder ter reunións con estas familias. Bueno, a mí parece unha boa idea. Vos decideme se están no Eu digo, acerto, a mí parece ben que se le ese material. A miña dúbida, ou a miña, o que consideraría máis oportuno é se hai unha subvención que está pensada, xa sei que isto vai ter un uso tamén non só por parte do persoal de servicios sociais, senón tamén por persoas usuarias, entón vale, pero eso entra perfectamente dentro de partidas orzamentarias que ten o Concello, que non sei se se gastan ao 100% ou non, pensadas precisamente para a adquisición de mobiliario, material fungible e cosas de oficina, que ainda que teñan un uso social, se les pode dotar a iso e dedicar eses 7.000 euros a comprar material que realmente sí que considero que sería máis necesario que é o que van a usar directamente persoas, eu poño o exemplo das articuladas ou paredes ou grúas ou demais que tamén entra dentro desa categoría, non? Por exemplo, no sistema, xa sei que o ano pasado debatimos eso aquí, o tema da adquisición dunha grúa, pero non creo que con eso se satisfagan o 100% das necesidades das persoas usuarias que levan os servicios sociais do Concello. No, pero invertirouse en dúas grúas, unha grúa, en dúas camas articuladas, Xa, pero cantas persoas dependentes levan ao Concello? Non só as que levan as persoas que traballan directamente para o Concello, senón as que están externalizadas e que non contan con eses servicios, en moitos casos. Porque, claro, pero se deixan... tamén todos necesitan, Bueno, pero como están a través de creo empresas... que ahora mismo só hai unha persona que está utilizando a cama articulada, entendes? E está disponible. Pero hai moitas persoas que teñen que mobilizar manualmente as persoas do SAF, as que traballan directamente para o Concello e as que traballan para empresas privadas, que se houbera grúas non teñen que mobilizarlas manualmente, por exemplo. Porque de que sexa necesario ou non, claro que tendo as persoas que están traballando para empresas privadas, as queixas non chegan tan directamente ao Concello, pero é unha necesidade. E hai moitas persoas que están encamadas e que non me digas que somente hai 2 persoas en todo o Concello que en dependencia que necesitan a rúa. Hai moitas máis. Ou que necesitan unha cadeira para poder desplazalos desde a habitación ao cuarto de baño. Por exemplo, se non teñen mobilidade e que teñen que ir levándos do brazo, porque non hai tantas cadeiras de rodas as que para prestar o Concello, que non é que se lles den, é que o Concello é propietario, se lles prestan, as unha vez que deixan... As non se podían pedir, Dentro desas partidas, sí. Outra cosa son as que dan, outra cosa son as que pede o centro de saúde. Pero aquí dentro deste material, das grúas, tamén se poden incluir cadeiras. Non, de verdad que non, Eu creo que sí, porque me informaron a mí unha educación por menos. Eu díxeno, vale, de pedir as cadeiras de rodas. E me dixeron que eso non entraba. O ano pasado sí que se podía, porque eu creo que sí recordo se eso, non sei este ano, que non sei, pero pero o ano só pasado que podía, digas eso os todo sociales, Claro, eu necesidades que hai que cubrir. Aparece na partida xa, é dicir, na I, cadeiras de rodas.
grúas e calquer outro material ou equipamento valorado, é dicir, que en realidad sí que se podería aportar unha cantidad económica para comprar cadeiras de rodas, porque está especificamente estipulado no punto. Bueno, eu che digo, o ano pasado eu propúxeno e dixéronme que non, que había que ir a solicitalo ao centro médico. Esas son as que se dá gratuitamente sanidade, Claro. os sergas, pero isto sería que alguén adquire directamente o Concello. E servicios sociais é os que recomendan dentro das persoas usuarias que levan directamente ou a través desta organización de servizos o quen tenga prioridade para utilizar eses medios. Claro, era a nosa opinión do que sería prioritario. O caso, non? Dunha persona, aparte que era destas automáticas, unha silla de rodas, eu vía que esa persona que realmente o necesitaba, sabes? E claro, cando va unha persona, como non é deles, entendes, entregala no Concello. E díxoselle de tal, e esta persona dixo que non la quería, sabes? Non é que lle ofrecemos e pensamos que podía mellorar con ela, e ademais que é automática, que pode subir unha costa perfectamente e bueno, conocedelo todos, sabes? E dixo que non, que eu que chegaba lle ben a rehabilitación, entendes? Bueno, pero ese é un caso puntual que se nega a ter material e tal, pero... Prefiérome que a xente que a pide, que normalmente que se lle dá, bueno, eu que teño de coñecemento. En todo caso, moita xente, os usuarios directamente, non digo ese en concreto, en xeral, descoñecen as necesidades que teñen. Con que habería que falar é coas persoas coidadoras, non digo aos familiares, que tamén, sino moitas veces os profesionais que van ao domicilio e que se enfrentan a situacións nas que teñen que mobilizar a persoas encamadas manualmente e que non teñen os medios. Falando con calquera das persoas que traballan, xa vos digo, directamente non sei, seguramente terán máis medios que traballan para externalizados, pero bueno, a que coordina aquí é asuntos sociales. sí. Isto se refiere sempre que asuntos sociales nos transmítanos unhas necesidades. Nos que facemos é cubrir as necesidades que nos transmiten. Nin lle sacamos, nin lle poñemos. Despois, calquera actitud ou calquer tema que teña que resolver ou que lle poden decir, ten que decir a asuntos sociales e asuntos sociales nos podían. Vale, pero non estamos falando con un montón de cosas. Nós temos que ter, lógicamente, un interlocutor que é pero a priorización das prioridades tamén é unha cuestión política, non é meramente técnica. Domicilio, sabes? Eu non conozco a ninguén que lle faltara ningún material dese. Exactamente. E ti seguro que tampouco. Eu coñezo as persoas que traballan nos domicilios, a varias delas, porque Personas que traballan nos domicilios de empresas privadas. a cuidar aos meus pais. A empresa E privada... que se queixan, pero son pagados, son externalizados, son servicios do Concello tamén, Ten que o Consello a empresa privada poñerlle a chofer. Non lle pongo a empresa, pongo o usuario. Pero o que está pagado é o Concello. Claro, pongo o usuario. Eu non conozco a ninguén, Estou con albarreiras, ao final ti lle estás pagando unha Eu, na nosa casa, non me xento así, e conocín moitos... Pero quen está pagando esa empresa privada? Ti pagas a empresa privada o que che cobre? Sí, o que sea. E a empresa privada paga. A empresa privada ten que falar... Pero se o servicio non é adecuado, ten que existir. A empresa privada ten que falar é co Concello. Non, darlle ao usuario. Que dá un servicio de axuda ás persoas. O material pode se prestar a través dunha serie de, bueno, pues de axudas que hai. Eu personalmente, xente que conozco, que está chamada, que está falando, non conozco nada. O que quero dicir é que é personal do Concello, pero o personal de empresa privada independiente, porque se vai dar un servicio. E se lle falta jodería, ou con vos. Pero eu non conozco O que nada. estamos a comentar, que teñen que calquer explicación ou calquer cousa, nós o que facemos é defender o que é as necesidades das asuntos sociales que nos transmiten a nosa vida. Despois, do resto, calquera cousa, o que ten que facer calquer persona ou que sea, é transmitir asuntos sociales, asuntos sociales. Bueno, Somos insisto, que interlocutores que parece, nos son os temos. que mellor coñecen a situación, non o vou negar. Bueno. Agora, hai decisións técnicas e decisións políticas. Bueno, E a orientación das necesidades e das prioridades que o que ten A di- orientacional non é que diga o que digan eles vai a misa. a decisión... Os que gobernan tamén ten algo que decir, fijo, A decisión política estamos adecuando. Bueno, e eu esa decisión Que é política unha- e desa orientación considero que neste caso hai outras necesidades máis urgentes para pero, gastar eses vale, cargos. pues mire, esa é a súa opinión. Vale. Perfectamente válida. Está claro? Non hai? Perfectamente válida, igual que a nosa perfectamente válida. Discutible. Claro, é discutible, sí, pero non é o mismo estar dentro que estar fora. É diferente. Vale. Ten a palabra.
Que desde dentro é onde se fai a verdadeira negociación, non desde fora. Nos íbamos a facer tamén en Fincapé neses 7.917,52 euros. Efectivamente, igual que o BNG, pensamos que a fotocopiadora, a impresora e as sillas se poden comprar con outra partida, é dicir, ca partida de material para o concello, mismamente. É dicir, sin ter que utilizar este post adicional social para comprar material de oficina. Ainda que despois vai a ter un uso para facer fotocopiadoras aos nenos e demais, que tamén se podería facer arriba, e non ao final lle vai a negar facerlle unhas fotocopias de calquera cousa arriba a ninguén. Entón, eses 7.917 consideramos, como xa dixemos noutras ocasións, que van mellor invertidos en material. Cama, cadeiras de rodas, grúas, etc. Si é certo que hai moitas persoas encamadas e hai moitas persoas que non teñen a posibilidade económica de comprar unha grúa, porque son caras. Entón, pois, material como grúas, a xente está acostumbrada a cargar as persoas maiores, levantalas e demais. E hai moitas persoas que non se queixan. Pero que estén acostumbradas a facelo non quere dicir que teñan que facelo. E despois está o personal que non é só que, é dicir, un técnico de prevención de riesgos non lle deixaría facelo. Depende un pouco cando pese a persona, pero en teoría non poden levantar determinado peso. Quero dicir, supoño que xa sabedes, co cual necesitarían a grúa para o seu traballo. Ora, podemos valorar se é a empresa privada a que lle pagamos aos 6 meses con suerte, se é o que ten que poñer ese material. Si somos nós como concello e como servicios sociais que lle prestamos ás persoas do noso concello, que tendo a posibilidade, porque a temos, de dar ese servicio non o damos. E iso é unha decisión política, non dá tamén. Quero dicir... Patricia, eu, mira, falei... Quero dicir que non... O sea, con Ullasar, non? Por exemplo, eu falei con outras empresas de axuda no fogar e estas, digo xo, que a persona, o director da empresa me dixo que el que daba o servicio, vale, creo que non sei se fai Lousame, bueno, outros concellos, e me dixo, eu teño unha persona con dependencia na miña casa, por exemplo, miña abuela, e eu sei o que é, e nós damos o servicio completo, que necesitan tres grúas, pois poñemos 3 grúas, pero iso faino esa empresa, entendes? Nós, o ano pasado, e vos estabades diante, decidimos meter nas grúas e tal, pero, de verdad, que non se lle dá o uso que eu pensaba que se lle iba a dar, sabes? Mais uso tanto no das camas, como no das grúas, como... Igual o que hai que ter é máis comunicación igual co personal que desarrolla esas... Claro, pero por eso digo, se hai queixas, pois tiña que vir aquí a servicios sociales e dicir, oye, a persona que nos ven axuda a domicilio, pois non a vemos competente ou non pode... E despois hai moitas persoas na súa casa, é dicir, persoas normales, pois igual coidas a túa nai, coidas a túa sogra, que tamén podía ser útil, pero igual non saben que hai esa disposición, sabes? E se non teñen conhecimento, moitas veces a xente non pide, sabes? É dicir, ou coincide que yo comentas a servicios sociales e de repente se acordan de que teñen unha e que non está, que está libre, e entón te ofrece, ou en realidad a xente non ven a pedir unha grúa ao concello, porque nadie considera que lle van a dar a grúa, mira, necesito unha grúa. É dicir, nadie vai a facelo así. Ti cando tes un problema e buscas a información, Patricia. Bueno, cando tes o problema, cando che chega un momento verás que é así. Ti cando tes un problema na casa que non podes mover a persona maior e necesitas unha silla de rodas, informaste se tes subvención para ela, se no concello hai, se non hai, informas, buscas ti a maneira. Pero igual non tes marxe para pedir unha subvención, Ti non vas porta por porta a preguntar a quen necesita as cousas. A persona cando necesita algo, e a subvención non ven hoxe. Búscala. Que buscas a forma e informaste. Porque a mí, por desgracia, pasoume e informeime. No momento que me pasou o problema, eu informeime para saber
Se o que eu necesitaba, tanto un andador como unha silla de rodas, como unha cama, busquei a solución, é dicir, informeime como podo facer. Pero normalmente, se tes unha necesidade, non é algo inmediato. Como? Ti tes unha necesidade dunha silla de rodas a outra, hoxe. É inmediato, é inmediato. É inmediato se de repente hai unha silla de rodas, non... Tanto tes unha subvención para comprar algo ou xa Pero que non xa dá Pero tamén tes subvención, e a subvención é inmediata. Ti vas a comprar, de feito, ni siquiera cho cobran. Ti vas a unha tienda, da factura, cobran unha parte a ti e outra parte non a paga. Xa paga o Estado. Eu non sei quen a paga, pero eu non a paguei. Paga o Estado ou quen sea. Tanche a ti a parte que che corresponde pagar a ti e o resto paga o Estado, a Xunta, eu non sei quen o pagou. Eu non. Agora creo que xa íntegro. Non o sei. Eu cando fora da guerra, eu paguei a parte. Pero unha prescripción médica, que te ten unha prescripción Exacto, médica, tamén é iso. correcto. Lo que son persoas dependentes, Persoas dependentes, progresivamente tal, non podes ir cada dos con preso médico, ti mira que ahora empeorou. É que agora dun día tal, é dicir, é unha situación de que se vai agravando. Cando tes unha persoa que de repente, pois, necesita un xerador, un médico che dice, vale, pois a prescripción, a receta, é correcto, xa non me acordaba, o informe son así, sí. para receta, factura de receta, e ti vas con receta a farmacia, pero bueno, en casos É con compromiso de cuestión. Un momento, xa está. Bueno, veña, vamos a votación. Home, é que no momento que tes o problema, vamos pasar. BNG, A favor. a favor. A favor. A favor? A favor. Veña, bueno, unanimidade. Eu te quise que por ahora non votamos a todo. Cerramos. Unanimidade. Non quero que a nadie lle falte nada, que lle falte a Vamos. todas as personas. Estamos todos para axudar. Claro, claro que sí. Bueno, o único que vos digo é as persoas que traballan para UDESAR, ahora os que vai sair na medio tal, ou calquera outra empresa, que as mandan a 5 ou 6 servicios nunha mañá, que non teñen as grúas, e se un por casualidade ten unha grúa, non lle dá tempo, no tempo que ten que ir dun servicio para outro, a baixar a grúa do coche, entrar no domicilio, montar a grúa, coller, non sei que, non sei cuánto, e que lle dé tempo a facer o que ten que facer nese servicio e marchar co servicio que ten, que o mellor ten non sei cantos kilómetros por diante. Pero será culpa da empresa que terá que poñer máis. Unha empresa que está contratada polo Concello e que tamén terá concello que decir sobre como se llaman os servicios Vamos a ver. Dijo xa falamos no seu momento de que era necesario a municipalización. Non se considerou, entendo que o cantidad era importante, pero non nos podemos despreocupar das condicións laborais que tienen as persoas que traballan a través desas... Ninguén está dicindo No, eso. nadie. Estamos dando voltas ao tema Sí. sin sentido. Darlle voltas e voltas. Todos estamos Estamos aquí para axudar a para axudar para o mundo, está claro. Esa como di Víctor. É unha necesidade cada vez máis amplia, Cada vez é máis Sí. Vale, igual, porque A veces tampouco a grúa eso non se adapta moito nas habitacións. Non é fácil. Eu vi na Depois hai xente que non ten sitio, que non pode, non é tan o fácil. armario, a típica habitación pequena. Hai que dar, O que non lle a porta, a silla de rodas pola porta, para sacar a habitación, xa sei, pero é necesario, pero bueno. O que sí que quería preguntar as traballadoras sociales sí que se lles informa desde servicios sociais deste tipo de axudas para cando a mellor lle pregunta a un usuario e lle diga, pois mira, tes esta posibilidade de pedir isto aquí, sí que se informa, ten información actualizada, pois eles, sabes, porque, claro, é o que di Begoña, son os que están en primeira línea, e moitas veces, pois, se poden dar información ao usuario, pois terán que mirar servicios sociales ou centro de saúde, pero que teñen información para poder transmitila. Non é caixa cola, pero casi. Sí, casi, non é. É un dos departamentos máis claro, moi importante. Un concello é tan diseminado, home, que non é tan fácil. Pero todo o mundo recurre aquí, o chamo por teléfono, eu vexo de aquí, por seguido, un con outro está. Eu, a ver, por exemplo, vía viable, pois, darlle difusión, como cando detectamos o bocín, sabes, que hai moita xente que non... que hai que reconocelo, que non sabe que é o cín ou onde está ou tal, pois darlle a difusión máxima posible, vale? E no caso da axuda no fogar, pois tamén o vía viable, sabes? O que pasa é que ves que a xente, se non o sabe, busca esa vida, entendes? Hombre, ao final non se quedou. E non, pero prefiero, sabes, que veñen, que preguntan,
que é o que necesitan de información, de papeleo, de todo. E hoxe, por exemplo, estuve con un chico, pero, sabes, que me sorprendeu, e como se moven, sabes, cando realmente o necesitan, pois cada un home ten que poñer algo da súa parte, que temos que poñer todos, non? Aportar. Pero bueno, que si único tal, pois darlle algo máis de difusión e o que se ofrece Sí, que esa información é importante. posibles demandas de familias vulnerables, entendes? Pero ao final, as familias máis vulnerables, eu vexo que están atendidas, entendes? Bueno, que eu sepa dos casos, vale? Non teño ninguna queixa de decirme, ollo, pois, fulanito está en malas condicións, ou de pagar un aluguer, ou de pagar a luz, ou de xente inmigrante que veñen de fora, que están aquí ao mellor 2 anos sin poder traballar, sabes? E con rapaces pequenos, e incluso hai que pagar o alquiler, ou non é verdade, facturas de alquiler, da luz que xa se pagan directamente, entendedes? Bueno, vos xa sabedes, se ves as facturas, está todo relacionado con eso, entendes? E bueno, e todo que sea para mellorar, eu Axudar, tratamos de axudar. estou de parte de, vamos, de todo, entendes? E así. Pero se vos sabedes de algún caso que estea sin atender ou que non estea ser recoñecido aquí nos servicios sociales, pois tamén se agradecería que o dixerades. Ou de comentarlo, vamos. Vamos a vamos a preguntas. A palabra, por favor, do BNG. Vale, primeiro dous xogos, un é referido a, o inicio, non sei como que xa estará apuntado, o inicio dunha plantación, creo que de piñeiros, xusto en riba, ao lado da mámoa do Martelo, dunha das mámoas do Martelo. Estaban abertos os surcos fai 15 días, supoño que agora xa plantarían tal. Entón, o rogo é que o Concello se interese por ver se houve alguna afectación, que metan aí ao lado do trator para abrir o surco para plantar os árboles, a mámoa, moi ben, igual non a necesitar, non sei, pero non é. Que? Non teu pai nunca non vou. Non será, non sei de quen é a finca, non nos dijo por tal. Teño fotos. Pero eu creo que é para traballar, non para plantar. Non é chegando, cale, que está chegando a Rotondo do Martelo, a Mandereita, non? Vamos, estaba comprado por valor. A mí parece que sí, ahora que faz... Anda a ver surcos ali, pero bueno. Tens 4 ou 5 regos contra o monte. Sí, contra o monte, onde empezan as árboles, aí é onde hai unha das mámoas. Aí ela. Aí, onde ves ese montículo que está aí pegado a un dos regos. Non, pero deixaron. Eso é unha mámoa. Deixaron o xusto no medio, na calle. Que? Plantaron aquí e aquí, pero que a mámoa deixaron. Bueno, pero cando metes o tal, debaixo do que o montículo, hai máis pedras. Non sei. O rojo é que o Concello se interese, polo menos, e que vexa se houve algún tipo de afectación ou non. Non se daba moita sombra, non lle vai dar, Pero non. Que, bueno, a posta de valor, aparte de dar os problemas, para ampliar carreteras e estas cousas, poñeras en valor tamén As estaría carreteras ben. debe ir por ali, Si, pero non vai chegar a man, non? Vamos, no. Sí, que é sobre a afectación. Vamos, no. Pero o que fan aí é darle todo para outro lado. Sí. Pero quero dicir que anda por aí. Pero non nun caso da mámoa. Pero no lado Vale. dereito, ni se miras Caraguas Santas, tamén había algo. Sí, pero está máis longe, non Está entra máis dentro longe. da API. O que van facer é darlle 2 metros para cada lado, pero aí van llevar os 4 para o... Para deixarle máis marxe a mano que está para para non tocar a número 4. Vale, o outro robo, por chamar de alguma forma, bueno, saíron, ainda foron anunciadas hoxe, saíron os anunciadas na prensa, cando menos, unhas axudas tamén destinadas a concellos para o feísmo, que pode ser de aquí 1 millón de euros para concellos de menos de 20.000 habitantes. Entón,
dado que o que permite iso é mellorar estéticamente actuacións municipais, pois que o Concello se interese pola subvención, ver se a podemos pedir e arranxar con iso alguna cousa, entran fontes, lavadoiros, aquel elemento de rollo público. Despois, xa que estamos as preguntas, a primeira é en relación a xubilación do pediatra. Xubilación do pediatra que está no Centro de Saúde de Rois. E que, segundo os rumores que nos teñen chegado a nós, que non podo confirmar 100%, parece que a intención é que non se substitúa, non se repoña esa praza e que os nenos e nenas de Rois teñan que ir ao Centro Médico de Padrón. Entón, pregunta, non sei se o Concello ten alguna información máis ao respecto e se vai a facer algo diante da Xunta e do Sergas para intentar que esa praza non quede suprimida e que se manteña o servicio de pediatría no Concello de Rois, que sería o que considero que sería mellor para isto que falamos ainda no último pleno co tema dos servizos para o medre da poboación, de que teñan servizos aquí, que non teñan que desplazarse e demais, pois manter aquí un servicio de pediatra en condicións sería o necesario. Bueno, que a nosa máis compartido con Dodo. Un Dodo, sí, exactamente. Vamos a ver, están dicindo que sí, que particularmente falei co pediatra, sí que se vai a xubilar, pero non temos conocimiento. No, a semana pasada, está traballando en Padrón. É que, de principio, non hai cambios para ningún tipo de que vayan a outro lado. O sea, que de partida... E vais a repoñer. De que van a cubrir esta plaza. Unha das cousas que se falou xa fai tempo, eu incluso creo que falei con alguén, non sei se con Dodo ou con alguén, con personal con xente de aquí, é que hai moita xente que non ten o pediatra aquí, dentro do que sendo o Concello de Rois non ten o pediatra aquí. Entón hai moitos que teñen o pediatra noutro sitio, entón hai un ratio, e se dixen a alguna persona máis, dixen non, o que deberíades de ter o pediatra que despois podes ir. E entón aí que pasa? Que cando miran os ratios, claro, faltan moitos nenos que están aquí, pero non son usuarios de aquí. Claro, aí ven un caro, o sea, que a ti che gusta unha persona ou outra, como se eu son usuario de aquí do centro médico. Ou o día de traballo, se che resulta máis cómodo levar no, claro, unha cuestión que... Pero a cuestión é... Eu interesei, intereseime por eso, e foi unha das cousas que me acordaron, que se non da hora, xa de antes, eu teño ido xente, jolín, tamén debería ter, bueno, algún que tenga alguna discrepancia, como que sea, bueno, pero debemos de, si queremos ter un servicio, tamén debemos de colaborar e de que despois de vez en cando, podes en todo caso, en general, estamos falando de... O Sergas pode utilizar ese argumento de que non ten el número de nenos suficientes ou en Rois e Dodo, sumado. No, Rois e Dodo. Creo que son 3 días en Rois e 2 en Dodo. Sí, para manter o servizo, pero en todo caso o que terá que facer o Concello para poñer de manifesto precisamente o número total de nenos potenciais usuarios con independencia de que estean agora no cupo ou non dese pediatra para poñer todos os argumentos en riba da mesa para manter o servizo. Agora mesmo a rumoroloxía que está por todas partes é que esa plaza se vai amortizar. Pero de principio non, Bueno, eu falei, non de momento non. De momento, non quero decir que xa cambios, de principio non. Incluso falei co pediatra e falei arriba. E dixeron que en ningún caso, de principio. Quero dicir que mañá, depois de haber un trabajo de principio, nós, lógicamente, estamos a favor de que se manteña o servicio, e máis somos Rois e Dodo, que se repoñe. E que estamos falando de moitos nenos. Pero agora está xubilado, non está cuberta a plaza. Él non está xubilado, él está traballando, Padrón. Porque tú está traballando. a Padrón. Tres veces. Vale, pero agora mesmo a teléfono do Centro Médico de Rois, pregunto. No Centro Médico de Rois? Sí. Vale, entón, por o motivo que sexa,
Sí. A mí díxeme que era pola xubilación Pero é desa persoa. por outro, a veces porque suplen alguna, entonces intentan, como yo teño pouco servicio en un sitio, concentran por algo que, por eu lógicamente pregunto eso, xa do cambio do verano, todas estas cosas de toda a vida que levamos oído, pues a veces non hai, ou non hai dificultad para contratar, e poñen vacacións, e lógicamente poñen. Vale, pode ser unha base temporal, agora pero mesmo. unha das cousas principales que me puxeron no tema de isto xa fai tempo, xa fai tempo, xa ten boa xente, é cuidar é iso, non? Que hai unha cantidad, o sea, moitos nenos e nenas que están aquí, pero que non acuden aquí. Entón, a veces non costa moito no servicio. Que iso é o problema das tarjetas, non? Por exemplo, cando tes tantos usuarios ten este médico, cando decimos, que hai moitos, Jolín, pero oiga, pues, si metemos 50 máis ou 60 que poda haber, igual non traen outro. Porque nos pasou, nos o PSG o que temos en Urdilde, puxeron outra persona. Porque a médico foi un tema que nos preocupamos moito, porque claro, de chegar un usuario ao médico e encontrarse unha nota que ao mellor esa persona, o médico saleu, unha cousa é unha urgencia que non pasou outro día, pois hai unha desgracia, pois é normal, chegas a olhos. Se a túa mellor é menor, lógicamente, se non hai que ir ao hospital. Va, bien. E trouxernos unha persona ali. Entón, iso é moi importante, pero porque hai unha demanda, porque lógicamente é necesario. E nos aquí, oiga, somos moita xente, ainda que aparentemente non somos moita xente, moita población. Pareceme ben, pero nese caso non se pode pasar a trasladar a responsabilidade aos usuarios que non están inscritos. O que habrá é que a responsabilidade do Concello é manter o servicio con independencia de que sexamos algo das que sexamos e no día de mañá sexamos ainda menos, porque efectivamente eso é un condicionante se queremos fixar aquí poboación. Claro, se non con este argumento, moitos concellos do rural, pequenos e tal, quedarían sin servicios. Porque temos que asegurar que nos estamos, que lógicamente que xa lle digo que nos interesamos e de principio teño a palabra de que non hai ningún cambio, nada, pode haber outros cambios. Estou dicindo, é un argumentario que eles, o sea, que comentan, que dixeron, a mellor fórmula sería que houbera máis usuarios, porque sodes, hai moitos nenos e non están aquí. Claro, e aí ven a diferencia, é o tema, é o que se refieren eles. Non o falo porque se o discurso, non, ao contrario, pero é unha forma que dicen moitas veces a xente. Polín, pois hai que tamén colaborar e intentar estar aquí, e que a veces non lle gusta unha cousa, pois a veces está como todo na vida, pero sin embargo, se queremos ter servicio, tamén temos un pouco que loitar con eles, é o que eu me refiero. O pediatra da servicio en Urdilde, no centro de saúde, non as horas. A mellor o desplazamento pode vir aí, non? Quero dixer, o desplazamento dos usuarios pode ser personas de Urdilde que non queiran vir, que lle quede máis fácil ir a Brión ou... Mira, si queres que te diga a xente de Urdilde, así, algún caso que conozco, e están padronados en Rois, e van a Negreira, porque mellor a Negreira. Porque a mellor traballan non a Brión, Non, porque te dá fama, porque... A mellor de que é bo profesional... A Paresa, por exemplo, era de Negreira, Aí está. E levaron, que? Aí está. Sí, aquí te pasa igual, pero bueno, no, pensé que a mellor podía ser por a distancia, sabes, que fora máis cómodo e pero estamos falando de mellor de 120. Claro, aí ven un problema, sabes? Pero sentar... Bueno, imagino que a mellor tamén hai xente que vive aquí e tal pediatra aquí, a mellor. Sí, pero contanche de principio, que cando miras o ratio, tens que mirar, hai moitos nenos, moitísimos, e sin embargo, claro, ao mellor son 100 e pico. E aí é unha pena, non? Pero bueno, pero independientemente do tema, oye, que aquí hai moitos nenos e nenas, cuidado, e hai que atender, lógicamente, non llevamos ir, podes ir unha temporada como calquera, como teño que ir ao parque ao padrón pola tarde, pero bueno, finalmente hai que dar máis servicio aquí. Claro, como xa estaban a ver terminados. Meteros para terminar por Carlos, pues tuvo que toda a vida vale como calquera médico calquera, pero hai xente que ao mellor, non sei se pusieron cabos con tema. No, pero bueno, creo que non, vamos, non é un tema de persona. Estamos falando do que hai, unha pregunta, non é caso. Que non debemos... En todo caso, non esperar a que lle comuniquen xa tal, sino por parte do Concello interesarse e intentar asegurar a reposición da plaza. Pero hai que ser interesei, a ver, ao principio, eu teño esa palabra.
Dese tempo, xa fai meses que falamos dese tempo. Sí, xa sonamos, estamos mirando, Vale. Logo, a outra pregunta é, en relación co tema das recentes inundacións. Ainda hoxe sabía a conselleira dicindo que reclamaba que os concellos tiñan que comunicar o plan de inundacións e que se encargaran de limpeza de cauces. Como? E que se encargaran os concellos da limpeza de cauces. A conselleira da Xunta está moi preocupada polo asunto, pero remite aos concellos que fagan a limpeza. En todo caso, o tema é, aínda esta semana houve unhas inundacións bastante considerables que afectaron a moitos veciños e veciñas. Entón, saber, primeiro, se o Concello mirou esa posibilidade de avaliar un plan de caso de inundacións e medidas para, en todo caso, previdas con limpeza de cauces e outras medidas preventivas para evitar esas enchentes e, en que situación ou que medidas adoptou o Concello. Nos estamos facendo un plan de inundabilidade desde fai varios meses. Estamos traballando neles, incluye as zonas que son potencialmente que xa están dispostas no tema na Xunta, nos mapas, donde zona inundable pode ser a zona de Lamego, a zona de Codesido e a parte, desa zona do río. É distinto, eso é unha cousa a efectos de construcción e demais, outra cousa é un plan de emergencia por inundacións. Pero no plan de inundabilidade digamos, que é o que se prevé, o sea, daqui, hai planes Sí, a evolución das zonas inundadas. Claro, de como están. Tamén como se actúa nunha situación de claro, pero a inundabilidade non. Non é outra cousa. No, o plan de inundacións municipal debe ser incluir dentro do que é o PEN. Claro, eso é distinto. Nós o que estamos mirando é de que forma, cando mirar cotas hacia onde vai a agua, en ese caso, por exemplo, entonces, que actuación hai que facer? Nos vamos a trasladar. Hoxe mismo, estuvemos aquí o Iván, e o José Manuel tamén, estuvemos mirando zonas de agua, nunha cousa especial, 4 metros por encima dun puente. 4 metros por encima de un foi moi tajo, moi foi. Claro, entonces que pasa? Porque, no, pero diría, como pasa? Porque xusto é a cuenca. E a cuenca vese o límite do 4 metros, bueno, digo 4 ou 5, non? Non me medir, pero de verdad que é unha exageración. Eu creo que se hubiera ali, bueno, Cubera, eso, barrio todo. A suerte foi a contar o puente, os puentes. Entón, mirando, non? Claro, é unha cousa especial. Pero independentemente de eso... Pero recordar que xa pasou no 80 e pico. No 80 e pico, sí. No que compraron todas as pontes, precisamente, porque os paredes son moi baixas, acumulan ramas e o reventa todo. O único que faltou foi a da Ponte Nova, hasta arriba de todo. Estaba yo comentando o concejal, precisamente, dixe, bueno, cando dixo, non, nací nesa época, dixe, bueno, pues aí, contaba unha anécdota, unha desgracia que pasou, e contaba yo aí. No, o anterior. Vamos a ver, o que hai que pensar é sacar cotas e ver cal é, polo menos, sobre todo, dragar os ríos, que é unha cousa importante. Bueno, deberían deixar limpar tamén. No, pero bueno, falámoslo outro día, non sei que... Non é que o fagan, é moi importante ese plan de inundabilidade, sobre todo para planificar en relación co pexón futuras construccións e infraestructuras tamén. E os desagües que están tapados. Entonces aí é onde entra ese plan, é dicir, onde nos vamos a reflejar todo eso para que unha de dúas se faga ou non deixen facer, bueno, o que está claro é que cada vez que tocas un cauce seco e se é un regato e pode haber vida, o sea, vida unhas cucharillas, digamos, unhas ranas, o que sea, hai un problema e debe ser unha pequena, digamos, unha pequena bolsa de agua. Claro, xa nos tuvemos problemas alguna vez, incluso aí na Meana cando fixemos darlle a habilitar o curso da agua hacia un muiño, fuimos desde o muiño dique seco ao río, e hubo unha de noite, hubo problemas cando realmente nos non tocamos nada de vida, era todo area. E agora encontramos con fincas e todo eso, e nos plasmamos, e o que queremos entra dentro deso. É dicir, que caso dunha desgracia, é unha desgracia, pero caso dunha cantidad de agua importante que se pode evacuar. E que os cauces dos ríos non que caigan polo seu peso, que caigan un madarrón, que caiga,
ou se hai que facer unha escollera, habrá que facer algo. Os gados dos ríos son naturales, é o normal, pero claro, se engordamos o leito do río, claro, colle menos agua. Entón é o que estamos a falar. Entón, non solamente a veces dragar unha parte do río, que nós temos fotografías e documentámoslo, outro día jugamos un dron, incluso para ver a magnitud e nós, claramente, trasladar os problemas, porque nós non temos medios económicos ni medios humanos, non somos capaces de facelo. E o que tratamos é estar presente, primeiro, mirar que non hai pérdidas humanas, que é o primeiro, e logo material, pues tamén hai que mirar por él en segundo plano, pero sí que hai que estar aí. Entón, evitar, na medida posible, pérdidas a xente. E eso se fai. Eu pregunto por dúas que vostede tamén non está facendo unha terceira, que me parece moi ben que se faga. No, pero o da inundación, o plan de inundabilidade, sí que estamos con ese. Sí, pero o que eu estou dicindo é un plan de emergencias, de evacuación, en caso de inundación. Pero ese plan, eso xa está feito, xa o tengo contigo de Rois. Sí, eu non me dou conta de toda a programa. Sí, temos algo, pero non é ese o plan medioambital. Sí, pero eso xa está de antes. Como era? Plan ACES ou algo Sí, así. xa temoslo feito. Pero non exactamente. Habría que actualizarlo. Bueno, no, pero bueno. Porque non sei de cando é eso, porque non me dou conta de la No, está colgado na página web. E eso, e logo o tema da limpeza de cauces, que, insisto... É o mismo, claro. O mismo do que acabo de decir eu. Bueno, pero unha cousa é, decía, que onde chegan as zonas indultables, outra cousa é, digo, non ten por que ser directamente o Concello, pero que sea a través da Xunta e a empresas que ten a Xunta, para preventivamente, non digo limpar todo, pero si manter todas as ramas, árboles mortas e demais que se atravesan no río, que iso que logo pode causar problemas, porque atora en determinados sitios se causan embalses e logo a enchente vai todo de golpe. Non tanto porque haxa vegetación, que non é o problema que haxa árboles á beira do río, o problema é cando esas árboles entorpecen o curso da auga. Nos sacamos, ainda foi pouco, cando nos avisaron, chamamos a augas e sacamos unhas na ponte de Seira. Están ali ainda, sacámoslos para fora. Agora hai unhas que vimos outro día, e o que comentaban na ponte de Moeiro, me parece, para ali tamén hai outras dúas. Nos chamamos para sacalas. Agora autorizan máis rápido, antes era unha procesión. O que queremos é que nos, sobre todo o leito do río, e despois 4 árboles cada vez, se o leito do río sube, cada vez a agua varía máis hacia os cauces. Cada vez, se este é un árbol que está no cauce, claro, o río chega aquí, e cada vez o río vai comendo, e cada vez caen máis árboles. Claro, aquí a solución cal é trazar ben o río, o sea, sacar iso, porque senón cada vez o río aumenta o cauce e despois no verano seca. Claro, no, pero cada vez caen máis árboles por ese motivo, porque o que hai que fazer é darle unha profundidade, eu creo, desde moi amplo espectro, desde a Ponte Moira hasta Fondós, pero tamén a donde nos vertemos. Digamos, nos ríos verten, que é o Sar. E o Sar necesita unha planimetría de máis fondo, porque senón non hai. Eu xa digo sempre que a Ponte da Meana, a Romana, que eu teño fotos cando era pequeno que eu nacín ali, a Ponte Romana era moi grande, está no río. Por eso o río ali fai un amplo, o sea, fai unha parte. E por qué? Porque, claro, esa cantidad de pedra fai que estamos falando de outra cosa, está a vida dos secos. Entón, que pasa? O río, lógicamente, engordou ali. Xa de toda a vida, aí se inundou, está claro, non é da hora, hai moitísimos anos. Pero, claro, me dá pena, Manolo, que non ten titular, que incluso a regular pista, claro, o río desvía, porque aparta do que ten ali. Claro, eso son cousas que hai que sacarlas dali. Esas pedras da Ponte Romana non fan nada ali no río. Claro, pero hai que sacarlas, claro, son tragadas do río. Eso é necesario. Eu creo que o que pasou agora é un momento, a oportunidade que temos de poñer en valor eso, porque hasta ahora, pues, houve unha mala suerte e a veces tamén ven unha oportunidade, na vida sí, e hai que aproveitar eso. Por que motivo? Porque estamos aquí, nós hoxe fomos de verdad, que quedas asustado en Silva Redonda, na ponte que hai da pasanda de Vitoria, que tomamos eso por ali, e a ponte, sí, a ponte, se vas ali, por curiosidade, fíjate, ali, fai así, non? O riachuelo ven por aquí, e ti ves onde vai, onde pasou a agua. Asusta. Se realmente hubiera agua aí, o sea, agua é como se vamos nos aquí sentados a pasar agua por aquí, e o río estaría aí abaixo, e a agua pasara por aquí encima. Asusta. Bueno, de todas formas, Augas de Galicia tiene que ser no, pero máis flexible. É unha cousa increíble.
As pedras que tirou e todo, ali tirou pedras, arrancou todo, menos mal que non levou a ponte, e non se falaba aquí con María Jesús, aquí cando a vi, que eu vi aquí a unhas cousas que o ayuntamento, o concello, e non yo comentei, dixo, jolín, cuidado que levou ali, dixo, non sei como estará ese, dixemos, non, estámonos mirando precisamente, porque estábamos dando unha revisión a todo, porque na zona de Duey, temos reportajes, que enseñaron, que baixaba agua. Canto levaría pola carretera? Os inundados non se afojamos. No, canto levaría Levaba o coche. Levaba o coche. O coche que parado. Foi moita. Cuidado, estamos falando de un río pola carretera, de Duey. Un río. Non me tenes que explicar nada que eu estou na Ponte Nova, vamos a ver. No, pero bueno, no, entendido, pero bueno, a vos aí na Ponte Nova, exactamente un sitio que, porque o río botou na Ponte Moiro. E aí, hasta aí ainda aguanta, eu creo que vos aí tedes sangre. E o que botou tamén Entrou fora. na casa agua, na miña e na de Marcelita. Sí, aí, entrou, sí. Sí. Sí, home. No. Entón, dijo, A confluencia non é que a viramos ali de Moito, noite, non, é que o lavadero que está diante da casa, que me dá a min polo peito, pasaba yo casi 50 centímetros por riba. Monteiro dixo que diante da nunca, casa. nunca subiu tanto agua. Foi moita agua, moi pouquinho. Foi moita agua. Moita non, foi máis grande a do 87, que esa entrara casi medio metro dentro da casa. Tiña 5 años, non me acordo. Tiña 7, pero Bueno, claro. bonito, va. Vale, pero despois desa, eu creo que foi esta a segunda máis grande. A última pregunta. Pagamento da factura do lixo. Que, segundo as nosas informacións, que vostede xa me dixo que non, que tiñan todo fajado. No, estábamos pagando no plan de pagos que ten Ángel acordado aí con eles. Sí, pero a min o que me trasladan é que o Concello de Rois sigue adevedando o ano bueno, ahora se pasou o 2023, No, pagando o 2023 vai pagar o 2024. Pero xa lle dixen eu que xa dentro do plan de pagamento que dixo Ángel que xa lle paga. Xa está acá. Vale. Eu comentei outro día por eso. Entón, o que se pagou é conforme a tarifa bella ou a nova? A bella, a nova todavía non estamos. Correcto. Vale. Pero o plan de pagamento ese non é todo ano, entendo que somente até que altura estamos pagado. Non sei exactamente, non, pero fixo un plan de pagamento para cumplir, non sei exactamente os meses. Pero bueno. O sea, a verdade que temos está, como para decirlo, en plazos, para ir pagando hasta que agora no novo, que aí é máis complejo, porque aí estáse negociando, lógicamente. O sea, pero o novo xa aplicará todo o 2024. Sí, pero de momento... O sea, que do 2024 non pagamos nada, estamos pagando 2023. Claro, nós de momento, o que é o novo, porque aquí hai que facer unhas subas. Bueno, están lle dando unhas voltas. Aí hai concellos que siguen pagando, pero coa tarifa sin a suba. Sí. Digo, respecto no período xa en que se incrementou, porque se negan a aceptar a tarifa nova, cuestión que entendemos que lógica no caso dos concellos asociados que non son socios da mancomunidade, porque non é decisión que adopten e teñen un contrato que teñen uns precios establecidos e unhas subas pactadas en base a criterios X, como pode ser o IPC ou que sexa tal, vale? Entón, non se te pode afectar unha decisión da que non formas parte, pero entón, nese caso, o normal sería que se fale como a comunidade que non se deixe de pagar, senón que se pague. Non. Se siga pagando, pero a tarifa que corresponde por contrato, ¿no? Sí. Ia pagar? Sí. Vale, voulle facer 3 robos e 3 preguntas. Mira, os robos, primeiro, con respecto a no campo de golf produzos unha saca de madeira, non digo de cortizo, digo para a parte de abaixo, para a parte este. Sí. Bueno, houve problemas aí, bueno, esas son outras circunstancias. Entonces, os camiños do campo de golf quedaron destruídos. Creo que no último pleno xa faláramos de que estaba deselaborando unha ordenanza sobre a saca de madeira, bueno, porque a verdade é que a ver, os traballos hai que facelos, sabemos que acarrean destrozos, unha cousa ou outra, pero non é moi normal nesa zona que vai moita xente a pasear, sabes, ainda por riba do cortizo, deixo a zona de arriba moi ben, acaba ir a rúa, hai moita xente por aí, e cando chega a primavera vai haber moita máis a pasear, e os camiños están destrozados. Entón, eu fagolle un robo para que metan a máxima presión e traballen todo o que poidan para que eses camiños, o que o desfixo, que os repoñan como estaban originalmente, porque iso, a verdad, que é intransitable ahora mesmo.
Vale, o segundo é co... Incluso cortou madeira que non era que non Sí, vender. cortaron carballos que non... No, venderan. é a madeira que non era de... non de vender, porque nos chamaronos... Exactamente, non vigilante. fomos. Pero bueno, non fomos, pero bueno, foi un error que non calquera tamén. Pero Sí, neste caso non tamén, fomos. pero bueno, creo que foron un pouco piratas, a ver. Sí. Vale, no lugar da Peruca hai unha, non sei se ustedes teñen constancia, hai unha fonte ferruxosa, unha fonte de aguas ferruxosas, non sei se son de alto contenido. A verdad que nace ali nun sitio, non teño moi claro, a ser do lugar se cosas. Sí, eu xa visitei. Vale, o que pasa é que está ali, creo que é un espacio público, que eso está baixo do local de armas. Onde temos o local? E iso, baixo o meu punto de vista, é unha riqueza medioambiental moi boa, que é un tesouro que temos aí. Son aguas medicinais, para a xente que padece enfermedades da pel, digestivos, pois son moi boas. Entonces, eu gustaríame facerlle un rogo para que, na medida do posible, analicen a posibilidade de, mellor, algún xeito, recoller e facer ali unha fonte, algo que a xente se poida chegar e coller auga, sería beneficiosa. Non sei de que maneira se pode facer, imagino que habrá que estudiar, primeiro encontrar os sitios, se usted xa sabe onde é, e a ver se se podía facer algo para que a xente se poda aproveitar dese manantial. Mirábamos e non había moita, non sei, apenas había. Eu teño ido cando nacía, Sí, porque depois nacía na finca de baixo, pero polo que me dixeron nacía tan fácil ali. Os vellos do lugar, bueno, as persoas maiores dali sí que falan de que antes iba moita xente coller ali auga, porque era, sobre todo por o dolor de barriga, que era moi boa. Sí. Que esa huele a ovos podres. Noia, baixando para Noia hai unha, eu teño collido agua aí, pero... A bandereita, non? Sí, pero eso despois, como teñas unha botella, pois é mi mala, un olor... A do fonte dos cabalos. Sí. Vale, o último rogo é con respecto á obra esta que fixeron na Ponte Nova, na que se fixo un muro para ensanchar o sitio ali, para poñer os contenedores, parece perfecto. Esa é unha zona de servidume das carreteras da Diputación, aí conversen a DP 7401-3302, e sí que é verdad, creo que vostedes podrían haberlo apreciado, que se vas de Corne, queres ir a Peruca, a verdad que non se ve moi ben. Entonces, eu quería facer un rogo para, aproveitando que ora hai máis ancho, solicitar a mellorar a Diputación un carril para incorporarse cara a carretera que vai para Peruca en condicións de maior seguridade, porque a verdad que se pasirar aí é que non ves nada. A ver se se pode facer algo para mellorar aí un poquinho a seguridade. Fagolle as preguntas agora. Vale, a primeira con respecto vi unhas actas da Xunta de Goberno o seguinte pago, honorarios, traballos e estudios previos, proxecto edificio de vivendas do lugar de Samil por 10.890 euros, que entendo que é o proxecto de vivendas que querían facer aquí porque se comprou esa finca que está ao lado da farmacia. Sí. Vale. Estes honorarios por traballos e estudios previos non me queda claro se son dos proxectos que xa se fixeran no seu día, que ainda non se pagaron, ou se é que se está actualizando o proxecto ou... Non, é o mesmo proxecto. É o mesmo proxecto que son os honorarios da redacción inicial do proxecto. Vale, eu quero aproveitar a pregunta para que conste en acta que queremos solicitar unha copia dese proxecto porque non temos, creemos necesario poder estudiarlo e ver o que se quere facer, ou que se sí que sei que para atrás querían humanizar e facer un parque, pero bueno, non sei moito máis. Vale. Vale, agora lhe digo a segunda. A segunda é cunha obra que se está facendo no lugar da Pereira, que se está arranxando un camiño. Un camiño que Catastro califica como de uso agrario. Vale, dadas as necesidades que hai en Rois, con camiños, carreteras destrozadas, camiños agrarios que están sin arranxar, é difícil de justificar o arranxo dese camiño, moita xente está se escandalizando por eso. Eu quero que me justifique cal é o motivo para darlle prioridade a ese camiño sobre carreteras que teñen máis urxencia. Non é tal prioridade, é que nos, por exemplo, nos Hormigonou agora, en Beado, ali hai un destrozo grande nun camiño, e se hormigonou porque collen os hilos
os tractores son de grandes dimensións, metemos unha capa de hormigón importante aquí, de moi amplio espectro. Entón, por que motivo? Porque nas explotacións, cando nos presentaron, por exemplo, xa lle temos dito, cando presentaron aquí, dicindo que había que sacar o SIBI reducido ao 90%, nós sempre dixemos que as explotacións o que teñen que ser melloradas na medida posible para que poidan traballar todas elas. Non considera que todo o mundo paga impostos, que tamén as carreteras, que hai moitas carreteras que están moi estragadas, que se levan reclamando moitas carreteras. Xa, pero nas explotacións hai outra explotación, neste caso, que tamén está poniendo en valor algo importante, un camino de uso agrario, que se está formigonando, e que non sei nin que se gastou. No, pero estamos falando da entrada, pero estamos falando non sei cal é o coste desa obra. É unha necesidade, xa terán a factura, vamos, que son outros señor non, pero é unha necesidade de unha adecuación para que os negocios, as explotacións agrarias, pois teñen cuberto unhas necesidades que teñen. Nos tratamos sempre de axudar. Non en varias, o sea, temos varios ejemplos donde nos estamos Non formigonando. é como prioritario, porque a outra necesidade é urgente. No, pero en varios, pero en máis dunha explotación, en varias explotacións xa máis que esas. Hai outra explotación de unha que estamos facendo, outra que se está facendo máis, é que, lógicamente, piden incluso a adecuación do terreno e tamén que a maniobra que fan, o que non poden é maniobrar no barro. Estamos aí, porque se teñen que entrar os camións da leite para descarregar, lógicamente... Porque sabe que hai solicitudes aí arriba, que constan moitas solicitudes de camiños, incluso de uso agrario, que se están pidiendo arranxar e non se están arranxando. Están sendo destrozados camiños que tamén utilizan explotacións aldeiras para acceder ás súas fincas. Pero unha cousa é, estamos falando de un establo, dos establos. É un establo, por exemplo, neste caso... Os recursos son tan limitados e se utilizan desa maneira... No, pero bueno... Cóstame entender a justificación. Pero a justificación está aquí dicindo ben claro. Se nos saímos na zona de Beade, que acabamos de facer unha obra moi importante para que esa persona, lógicamente, con a súa maquinaria, traballe e non estropee porque nos podemos asfaltar ou podemos tarrar eso, pero girar ou camións que entran con piensos e con todo eso, lógicamente non queda máis remedio que darlle. Non lle facemos nada as explotacións agrarias. Aquí as axudas do PEN, cando eran, dicían que tiñan que ir. A maioría das empresas teñen que utilizar os seus propios recursos. Claro, pero en camiños públicos non. Porque nos podemos deixar mellorar, pero en camiño público tenemos que arreglarnos sin olvida. Outra cosa que lle diga, damos material... Tamén arranxos e accesos a determinados sitios, e non sei se está facilitando. Bueno, pero, home... Eu non quero poñer casos concretos que ustedes hablen, porque xa temos falado nestes plenos, e non se está dando eses servicios. E outros, sin embargo, estáse gastando desmesuradamente, porque eso para mí é un gasto desmesurado. No, pero eso é unha forma... Sale moito máis caro andar a reparar onde viran tratores, onde tal, a reparar camiños que botar o hormigón. Botar unha vez e acabar. Cabaches, é que lógicamente estamos axudando as explotacións agrarias... Non lo vexo tan así. Bueno, pero en detrimento de non cobrar o IBI. É unha forma de hacerlo, iso falamos moitas veces. Vale máis isto, de máis axuda que non o outro. Nós desde sempre dixemos así. Nós dixemos isto. Sí, está legitimado para tomar esta decisión. Nós dixemos do principio que nós vamos a axudar cando era do PEN, unha das cousas que había, que por eso tomamos esa decisión, decían que había que leválas cando eran temas da PAC. E teño exemplos bastante, que incluso algunha vez o PEN dábanos, tíamos unha cantidad de dinheiro, X, e nós tuvemos que poñer un sobrecosto para levar unha explotación agraria, para levar unha asfaltada esa explotación. Porque me parecía que non había dereito a deixar, lógicamente, esa pequena explotación, porque iba a fica da PAC, pero había unha explotación a 500 metros. Ejemplos hai moitos. Por que motivo? Porque nos temos que axudar as explotacións agrarias. E, sobre todo, que veñen novas generacións, nos temos que darlle un sistema de negocio para que entren os camións para descargar, cargar leite ou as cubas, e logo podemos, non? Que deixamos? Dicimos, ahora que nos teu camiño. Podemos decir, non de principio, se temos casos, outros que arranxaron o seu camiño. Aquí tamén se falou, e as palabras textuales foron non deixamos de arranxar os camiños. Bastante bo é que os queren arranxar. No, pero hai xente que toma esa decisión e nos deixamos de facer. E hai que marcar o que é público. Claro, no, lógicamente, nos deixamos de facer. Se o quere facer por urgencia, pois nós podemos dicir, mira, tens que esperar medio ano. E ao mellor dice, nos querémoslo para mañán porque necesitamos ter unha maquinaria nova. Pois, se é para mañán, entón é outro caso. Ou non, fai ti,
Pero ahora, si decimos, espera un día, pues non podemos facer. É normal. É unha negociación, como todo. Vale. Si queda unha pregunta. Vimos que nas actas que o Concello de Rois aparecen un montón de procedimentos judiciais por distintas causas, con diferentes persoas, incluso con entidades privadas. Entonces, son tantas e tan variadas que o que le quero preguntar é cantos procesos judiciais e litixios se atopa actualmente en curso o Concello de Rois. Cantos procedimentos estamos? Porque, joder... O sea, non sei. Pero bueno, Pero podenos contestar por escrito. Sí, por escrito. Sí, sin problema ningún. Non hai moito, pero bueno, que haxa. Bueno, me parece que había bastantes. Non sei o que, o sea, sempre con tiempo. Ás veces tenense moitos e non son son relevantes. En cambio, outra vez tes unha... Sí, é xa chego. Bueno, venga. Bueno, venga. Queda... Entendo que vai haber un pleno extraordinario Sí, para o POS antes de, o sea, neste mes, antes de febrero.